Este vaise e aquel vaise, e todos se van. Galicia sen homes quedas que te poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas e campos de soledad, e nais que non ten fillos, e fillos que non ten pais. E tes corazóns que sufren longas ausencias mortás, viúdas de vivos e mortos, que ninguén consolará. Como é a migración da actualidade? Nada que ver con aquela. Solo pensar nas viaxes, aquelas viaxes de 20 días en barco e a viaxe en avión actual que en 8 horas, 12 horas estás en América Latina e en Europa estás en un par de horas, non? En segundo lugar, a comunicación. Antes as cartas chegaban cada mes. Entonces, desde que tú mandabas unha carta novia, pois xa podías ter outra casi. Os máis exitosos, os que conseguiron grandes fortunas, os que ao volver eran chamados os indianos, os americanos, os habaneros, dependendo do lugar do que voltaran, son os máis notorios, os máis coñecidos e, polo tanto, eso dá unha falsa impresión de que todos os que marcharon responden logo a ese tipo. A administración galega sempre, independientemente da cor política que puidera ter o goberno en cada momento, tratou de estar ao lado das familias e tratou de reforzar esa forza deses vínculos para non perdelo, conscientes como éramos do que a aportación que a emigración sempre supuxo para Galicia, para configurarnos como pobo, e que realmente tiña que seguir aportando. E, polo tanto, era un agradecemento, pero tamén non podemos perder a relación con nosos que están por todo o mundo. Galicia sempre estivo vinculada á emigración, ata o punto de que algúns a consideran parte da idiosincrasia do pobo galego. Nada máis lonxe da realidade. As circunstancias políticas e económicas foron a principal motivación para ese importante éxodo. Que razóns levan os galegos a emigrar? Bueno, eu penso que son as mesmas a de todas as ondas migratorias no mundo, non? Sociais ou políticas. Sociais, pois, fuxir da miseria, fuxir da fame, fuxir das crisis, e en Galicia, en as grandes oleadas de emigración, estaban pasando períodos pois moi complicados desde o punto de vista económico. A xente marchaba do campo, non tiñan nin para darse ningún tipo de alimentación extra, a carne se comeía certos días especiais, co que había nas casas, entonces era unha forma de fuxir. E logo está a emigración política, que son as grandes emigracións no mundo que conocemos como máis importantes, non? A xudea, ou a emigración armenia, etc. Ou a emigración causada pola Guerra Civil. Ao acabar a Guerra Civil, moita xente marchou, sobre todo cuadros formados, médicos, profesores, incluso traballadores cualificados, que logo en América moitos deles tuveron empresas moi exitosas. É curioso encontrar moitos galegos na emigración que teñen empresas pois importantes e empresas que foron forjadas unha vez de ter marchado de Galicia e de España na época da posguerra. De toda esa xente que marcha, a inmensa maioría non tuvo un progreso económico como nos acostumbramos a ver pois esos empresarios ricachones. A inmensa maioría tuvo unha migración complicada. Traballadores daba para sobrevivir, vivían millor que en Galicia, as monedas estaban pois altas, entonces podían enviar remesas hacia as súas familias. A emigración históricamente sempre foi un elemento de compensación de desigualdades sociais e económicas. Donde hai un país rico, a xente emigra e envía remesas ao país desfavorecido. E no caso de Galega, as remesas foron importantísimas. Digo que non todos tuveron éxito e moitos se quedaron polo camiño porque unha das razóns que moitos empresarios nos comentan, dos empresarios exitosos, por que si marcharon pensando se iban facer as Américas ou por que marcharon? Dicen, non marchábamos a traballar. Logo de ser empresario foi unha necesidade. Como que foi unha necesidade? Parece un tramuntusí. Hai unha frase que din no Brasil,
que é moi explicativa, moi exponente deste tema. Dice, quen traballa non millora, traballando non conseguían millorar a súa condición social. Entonces, ou se facían propietarios, entonces ao facerse propietarios tiñan unhas márgenes de beneficio maiores, e o tal marxo de beneficio maiores xa podían empezar a medrar, pagar as deudas, despois de moitísimo esforzo. Pero entonces a imensa maioría se quedou pois, en un estrato de empleados, excepto a emigración mexicana, que non é moi numerosa, pero podríamos decir que hai poucos galegos asalariados, a imensa maioría teñen negocios propios. Hispanoamérica ten a comunidade galega máis numerosa e con maior arraigo, xa que foron varias as oleadas de emigrantes da nosa terra que cruzaron o charco na última metade do século XIX e na primeira do século XX. Falar de Galicia en América é algo cotiá. Efectivamente, en moitas ocasións a definición general dos españoles en América é chamarlle gallegos, non? Bueno, hai que pensar que en lugares como o entorno do Río da Plata a presencia galega é moi relevante. Aínda hoxe temos familias galegas en Argentina, en total máis de 180.000 galegos, aínda que, como decía antes, o 80% xa naceran no país. Pero cruzamos outro lado do Río da Plata, en Uruguai hai 40.000 galegos, en un país con 3 millóns de habitantes. Temos 50.000 en Brasil, temos 30.000 en Venezuela, temos casi 50.000 en Cuba. Tamén nun número moi importante, no de Cuba máis que ningún, de persoas xa nacidas. Hoxe en Cuba galegos de orixen pois non quedan máis que 3 centenares. Pero, evidentemente, todo eso marca que os galegos tiñamos unha gran presencia, pero eu creo que algo máis. É que o galego en América é un signo de unha persona moi responsable, de unha persona traballadora, de unha persona esforzada e de unha persona confiable. Polo tanto, digamos que de alguna maneira marcou o resto da emigración da propia Península Ibérica. O feito de que Galicia leve desde finales do século XIX con un proceso que chegou sobre todo hasta os anos 70, cunha emigración intensa, determinou que todos esos galegos que están no exterior, que hoxe en cifras totales serían en torno aos 500.000, pero examinándos vemos cual é esa realidade e esa configuración. E aquí o 80% deles xa naceron no país no que residen. O 20% restante son realmente emigrantes, persoas que naceron en Galicia e un día tuveron que sair. É dicir, encontrámonos unha realidade que temos un porcentaxe altísimo de persoas que cando nacen se inscriben como españoles, se vinculan a ese concello galego o que se vincularon seus pais, seus avós, seus bisavós, seus tataravós, nalgúns casos, poderíamos decir. E, polo tanto, eso significa que siga habendo unha relación coa Galicia territorial, que ao longo de todo ese tempo os galegos sempre mantuveron de xeito moi importante esos vínculos ca terra. Toda a inmigración que en xeral recibiron os países latinoamericanos desde esa segunda mitade do século XIX en adiante foi necesaria, foi demandada, foi provocada a súa chegada, porque non se concibe ningún movimento migratorio, e menos un desas características, masivo e transatlántico, se non hai uns certos factores de expulsión e outros factores de atracción, non? Os países latinoamericanos estaban a desenvolver prácticamente todo, eran países moi novos, as súas economías, a súa sociedade, co cual a demanda de man de obra para ese proceso de crecemento económico que se rexistra nesos lugares é absolutamente fundamental. Ante o diferente, sempre construense imaxes estereotipadas, non? E os galegos non ian ser menos. Non foron tampouco os únicos, pero, bueno, pois a veces foron
digamos, víctimas non de apelativos non precisamente moi respetuosos nin moi cariñosos. Non? Seguímolo facendo a día de hoxe, non? A inmigración que nos chega, non? Poñendo apelidos e clichés que non son en absoluto correctos, non? Eso non quere decir que esa imaxe peyorativa tivera unha contraparte como un doble espello, non? Porque ao tempo que se podía calificar en algúns lugares, non en todos, aos galegos e as galegas como xente falta de cultura, algo bruta, rústica, por decirlo así, tamén atendendo á súa mayoritaria procedencia rural, frente a iso, tamén estaba o estereotipo positivo. É dicir, o galego era, por definición, honrado, fiel, garantía de bo traballador, etc. Non? Así que, pois, como todos eses imaginarios construídos en torno a unha colectividade ou a un grupo de calquera tipo que sexa diferente, tiña unha cara e máis tiña unha cruz. En cada zona americana, o resultado da emigración galega en termos xerais foi diferente. Destacan os grandes éxitos económicos en México e o triunfo na política en varios países, con xefes de Estado descendentes de galegos. Evidentemente hai historias de éxito clamoroso, mundialmente coñecidas, poderíamos comentar. A nadie se lle escapa, por exemplo, que cando falamos de México, falamos de que México é un lugar de galegos triunfadores. Evidentemente, non todos. Que ocorre? Que hai un número deles enlleiros que chegaron a tales niveles ou cotas de éxito que marcan. Parece que a migración en México é das máis altas do mundo. Non é así. En México temos 14.000 galegos, non é dos países máis altos, pero a repercusión do triunfo de moitos dos nosos, pois de alguna maneira marca esa posición. Galicia tivo en toda América en moitas ocasións numerosos jefes de Estado. Aínda hoxe, o presidente de Panamá é descendente de galegos, pero así ocurriu en outros países. Hasta non fai tanto o propio presidente de Uruguai, hoxe xa falecido, Tabaré Vázquez, era descendente, tivemos en Argentina, e así poderíamos salir de outros países do mundo. A min gustame ver a parte positiva, esa crudeza e esas dificultades que pasou a nosa xente no exterior na actualidade. Repercute aínda hoxe moi positivamente. Repercutiu ao longo do século XX porque a Galicia territorial desenvolveuse con un nivel moi superior ao que non tería ocurrido de non ter tanta xente na emigración que nos trouxo non só os recursos económicos, sino ese contacto con todo o mundo e unha aportación desde o punto de vista científico, tecnolóxico, de progreso, de formación na propia terra, porque os nosos emigrantes ali onde chegaban procuraban que a xente que aquí se quedaba puidera ter unha mellor formación e se tiña que volver a salir, pois que realmente o puidera facer con moitísimas mellores condicións e a bofé que o conseguiron. A maioría dos que buscaron fortuna en América non tiveron tanta sorte. Nalgúns casos, a dureza foi extrema, sen apenas beneficio económico e moi perxudicial para a saúde e a dignidade da persoa. As razóns ou as causas que fixeron que Galicia fose constantemente un país de migración teñen que ver ca súa estructura, como sociedade, como terra, etc., donde, a modernización tardou moito en chegar e cando fixo a modernización industrial non se mantivo
no tempo dun xeito constante, non? Isto, simplificando moito, obrigou a que xeracións enteiras saíran cara a América en condicións realmente difíciles, non? Difíciles porque, bueno, non foron, na súa meirande parte, a traballar en outros sectores que non foran aqueles que os nacionais deses países precisamente non querían traballar, non? Ou non necesitaban traballar neles. Os chanzos máis baixos do escalafón, digamos, que tiñan tamén que ver ca súa cualificación profesional, non? A parte disto, que foi unha constante ao longo do tempo, houbo momentos, sí que é verdad, e destinos, sí que é verdad, que foron especialmente dificultosos, non só para os galegos, sino para os inmigrantes en xeral, non? Por que non recordar, por exemplo, pois o que significaba a zafra do azucre en Cuba, ou a construcción das vías férreas na propia illa de Cuba tamén, donde chegaron a traballar en tales condicións os galegos que se lles chamaron esclavos, incluso, o sea, como en condiciones de esclavitude, non? Ou aqueles que foron, por exemplo, a comezos do século XX a canle de Panamá, non? Que traballaban en condicións, pois, de salubridade realmente penosas, con un exceso horario que levaron a moitos deles a terminar da peor maneira. Pero eu diría que, en xeral, todos fixeron o seu esforzo, non? E que, bueno, esa foi unha grandísima contribución deles pois á formación das novas sociedades latinoamericanas. As relacións familiares no fenómeno migratorio eu diría que son absolutamente centrais, non? Por unha banda, en boa medida foron as que dinamizaron as propias cadeas migratorias, non? Porque foi máis que frecuente que amigos, paisanos, veciños dun mesmo lugar chamaran a outros ou tiraran de outros para que tomasen o mesmo camiño, non? Eso quere decir que convírtese en un fenómeno de persistencia, de constancia, de estreitos vencellos de paisanaxe entre uns e outros, pero tamén quere decir que a parroquia da cá e a parroquia da colá, como utilizando a expresión de José Antonio Durán, pois estivo en permanente contacto, non? Non só por estes vencellos que facían que tirasen uns de outros, sino por dar conta ás súas familias que quedaban de como lles ia lá, de como se encontraban, que ás veces tiña un efecto incluso eso mesmo de chamada, non? Cando as noticias eran positivas, pero outro vencello entre as dúas beiras, outro vencello que caracteriza ademais de xeito especial a emigración galega, foi o que os emigrados que estaban fora enviaban constantemente ás súas sociedades de orixe remesas de carácter material e inmaterial que facían que eses lazos non se perderan nunca. As mulleres xogaran un papel determinante no proceso migratorio. Ao principio, cando elas non emigraban ou emigraban moito menos que os homes, pois eran, por decirlo así, desde Galicia, espectadoras do fenómeno, non? E vían marchar os seus pais, os seus maridos e posteriormente os seus fillos, pois elas son as encargadas de manter a casa, de coidar dos anciáns, de cuidar dos fillos e, polo tanto, de multiplicar pois moitísimo toda a súa capacidade de traballo, non? Chega un momento que, paulatinamente, a muller vaise tamén incorporando ao fenómeno migratorio, aínda que sempre en desequilibrio respecto dos homes, en desequilibrio numérico respecto dos homes, e que é interesante sinalar, por exemplo,
que tense estudiado que o retorno das mulleres foi menor que o retorno dos varóns, non? Porque elas quedaban máis atadas pola familia cando casaban alá, etc. E a chegada dos fillos, a posterior chegada dos netos, ás veces impedía a súa volta. Tamén é importante sinalar que, mentras que os homes poden ser máis perseguidos desde o punto de vista da análise histórica, perseguidos de en que traballaban, a que empresas pertencían, etc. O traballo da muller era un traballo caracterizado fundamentalmente polo subrexistro, é dicir, era unha actividade invisible, porque podían coser para unha gran fábrica, pero cosían na casa. Podían traballar fora da súa casa, pero un servicio doméstico que o mellor pasaba tamén desapercibido e que, sin embargo, como ocupación laboral, e que, sin embargo, foi fundamental en moitos casos para a educación de montones de fillos de familias criollas. Galicia, aillada do resto de España ata hai poucas décadas, tivo sempre un carácter universal que lle veu dado en gran medida pola vinculación cos diferentes continentes a través da diáspora galega. Non se coñece ben Galicia hasta que se viaxa, hasta que se coñece desde fora por moitísimos motivos. Motivos de tipo, bueno, desde o punto de vista estructural, institucional ou político, todos sabemos, e hoxe se ensina nas escolas, que o himno galego, a bandeira galega, a Real Academia Galega, naceu alén do mar, naceu na Habana. Polo tanto, forma parte da nosa idiosincrasia, da nosa maneira de ser. Ainda está por facer realmente unha historia da emigración ou da diáspora galega, como teñen, por exemplo, os irlandeses, que foron tamén un pobo errante, como fomos nós, teñen excelentes museos en Irlanda ou en Norteamérica, ou como foron os xudeos, ou como foron os polacos, non? No noso caso, eu creo que é unha eiva que ainda paga a pena ancellala, porque necesitamos que as novas xeracións coñezan realmente ese mundo tan extraordinario, tan profundo, tan heteroxéneo que foi o dos galegos no mundo. Hai galegos mesmo que teñen unha sensación fría con Galicia. Non vou falar da sensación quente, que é moi frecuente e é moi sintomática, e é, digamos, o que toda a filosofía da morriña, da saudade portuguesa, tamén irlandesa, pero hai xente que non quiso volver, porque de alguna maneira tamén foi a terra que os botou fora, non? É triste dicilo, pero eso foi así. Eu do que me quedo basicamente do valor humano en cada galego, en cada galega que vive polo mundo, pois hai unha vida, hai unha existencia, hai unhas anécdotas, hai moitísimas cousas que trascenden do que é a vida normal, cotiá de todos. E despois tamén coñecina moitos de os exiliados da Guerra Civil en México, religiosos en Terra Santa, coñecín tamén, que se lleu, os nenos da guerra en Moscova, na zona de Rusia, e algúns escritores, e tamén a parte cultural que é fundamental tamén desde o punto de vista da nosa historiografía. Formamos parte da Unión Europea, formamos parte, afortunadamente, e iso hai que agradecelo sempre, do mundo máis adiantado, do mundo máis desenvolvido. Non somos os pobres os no planeta, ainda que sigamos tendo problemas. Hoxe Galicia, en certo modo, que se decía, unha potencia modesta, pero sí que é verdade que temos grandes especialistas galegos e galegas. Hai moitas mulleres que están destacando en moitísimos campos do saber, da ciencia, da política. Temos embaixadoras, temos xente que viven, estou recordando, en laboratorios moi interesantes dos Estados Unidos ou de Copenhagen, xente que estudiou aquí
e que tamén ten o seu desenvolvemento fora, o cual tamén é un orgullo. E é moi curioso que cando vas a eses países por outro motivo, por outras razóns, sempre atopas que hai como un desexo de unirse. Os propios galegos que se lleu, se vas a Estocolmo, vas a Atenas ou vas a Winnipeg no Canadá, se hai algúns galegos, xúntanse entre eles, falan entre eles, teñen sentimento de país, de raza, de como se queira chamar, entonces de familia tal vez, porque se trata en realidad de que somos familia, non? Entonces, hoxe, pois sí, é completamente diferente, entre outras cousas porque poden voltar con certa frecuencia a mellora económica evidente e realmente pois é moi cómodo pois viaxar ou se poder viaxar a calquera parte do mundo en horas. Panamá é un dos países que menos soa cando se fala de galegos en terras americanas. Pero foron uns 20.000 os que participaron na construción do canal que une o Atlántico co Pacífico. Son moitos os descendentes destes pioneiros que viven nesta rexión do planeta e que queren rendirlle unha homenaxe aos seus ancestros. Nosotros tenemos aquí un grupo de gallegos, de hijos, pues, descendientes gallegos. Hemos formado una fundación que se llama Nosa Terra. Esta fundación está enfocada pues, al 100%, porque a eso nos dedicamos, al 100% del tiempo, para crear conciencia de la importancia que tuvieron los gallegos en la construcción del Canal de Panamá. Una historia muy poca conocida, lamentablemente, muy poca, tanto en España, en Galicia y en Panamá inclusive. Pero cosas del destino, hay 2 libros editados con ese tema. Uno un poquito más completo, el otro editado en, digamos, un 50% sobre la construcción del canal por parte de los gallegos y el otro era de migración, ¿no?, hacia Panamá. Pero bueno, nos hemos puesto en esta ardua tarea y hemos levantado mucha bulla, pues nosotros aquí en Panamá le decimos mucha bulla cuando uno coge pues mucha efervescencia, ¿no?, de lo que se está realizando. Y la idea es hacer un monumento dedicado para recordar esta hazaña sobrenatural que participaron muchísimos, cientos de miles de gallegos en la construcción del Canal de Panamá. Es un monumento que se va a hacer en España, a las afueras de Madrid, de una fundidora de bronce, y el monumento pues se va a traer lógicamente a Panamá, va a ser montado en Panamá, en un lugar que es privilegiado totalmente, un lugar precioso que nosotros le llamamos la Calzada de Amador. Estos gallegos fueron contratados para trabajar, y así lo dice el contrato, pico y pala. Para eso vinieron. Muchos, posteriormente, ya al estar aquí establecidos, fueron trasladados a otras funciones dentro de lo que era el ferrocarril, lo que era el tren que movía precisamente pues, toda la piedra, tierra producida, que se sacaba pues, de las entrañas de la construcción del canal, irán depositadas en Amador y en este rompeola. Y en este rompeola, hoy en día, es una avenida muy ancha, tiene 4 carriles, jardines a los lados, una belleza, realmente un lugar espectacular que tenemos en la ciudad de Panamá. Y en ese lugar se va a construir o se va a colocar este monumento impresionantemente. Este monumento está formado de 4 hombres, 2 con pico y 2 con pala. Y cada hombre representa una de las provincias de Galicia. Muchísimos de esos miles de gallegos se quedaron en Panamá, muchos, a vivir, a hacer familia,
Muchos fallecieron, como es lógico, en condiciones pues no nada agradable, y muchísimos regresaron a Galicia y hoy en día sus descendientes viven en Galicia y muchos de esos descendientes han regresado nuevamente a Panamá. O sea que una emigración que va y viene, pues, o sea, vamos y regresamos y así sucesivamente. Los gallegos en Panamá, somos muy grandes, muy grandes, muy grandes. Diríamos, vamos a ponerlo, el negocio más grande que tienen los gallegos aquí son las mueblerías hoy en día. Están muy metidos en mueblería, en construcción, bienes raíces, muy fuerte. En negocio de alimentación, pocos. Mi familia es una de las que está en alimentación. Somos una comunidad muy grande, muy grande. La comunidad es viajera constantemente. Hay muchísimos que tienen, lógicamente, casas, apartamentos y casas en España y regresan constantemente, ¿no? Totalmente es viajera, o sea, vamos para allá y venimos y así, pues, ¿no? Yo no tengo propiedades propias, en mi familia tampoco, mi familia de Panamá. Pero nosotros mi papá nació en un pueblito, en una aldea que se llama Amil, que pertenece a Moraña, a Pontevedra. Y ahí tenemos familia. Tenemos 4, bueno, todavía vive una tía mía y tenemos 4 sobrinas. Las 4 sobrinas viven en la aldea. Y siempre es obligatorio, digo, no es obligatorio en el sentido de ir, de que sea una obligación, pero es algo que uno lo lleva adentro, que siempre, por lo menos 1 o 2 veces al año que uno va a España, por uno u otro motivo, siempre pues uno va a su tierra. Para manter viva esta historia, que escribiron millóns dos nosos paisanos, nace en 1992 o Arquivo da Emigración Galega. Dentro da propia evolución do Arquivo de Emigración, desde que se creou, se configurou, foi evolucionando tamén no senso de a súa proximidade de cidadanía. Ao principio era como algo máis pechado, propio solamente de investigadores, etc. Unha das nosas finalidades é aproximarnos cada vez máis para que o que é a memoria colectiva de emigración galega chegue a todas partes. Entón, xa somos máis familiares para a cidadanía. E como se traduce eso? Pois, no tipo de persoas que nos chegan ás instalacións requerindo os nosos servizos. Algúns chegan orientadísimos, saben o que queren, consultan o noso catálogo na web, temos o catálogo colgado cos fondos, e queren tal publicación de tal entidade societaria ou tal asociación de emigrantes, ou queren tal revista, ou tal xornal, ou tal libro. Pero tamén hai xente que chega un pouco desorientada, quere buscar información e non sabe por onde comezar. Entón, nese sentido, a mellor necesita información sobre algún antepasado, información, teñen pouca cousa, un nome, teñen o nome dun concello ou dunha parroquia que pode estar en distintas provincias da xeografía galega co mesmo nome, datas imprecisas de saída dos seus antepasados a algún destino, sobre todo americano. Entón, o que nos facemos é simplemente guiálos un pouco, non? É como marcamoslle un camiño. Se nós non podemos servirlle a nivel informativo como fonte de información, decímoslle en que lugares pode seguir consultando, en que institucións ou entidades pode seguir a procura das pistas do que necesita. Os servizos que prestamos aquí no Arquivo de Emigración Galega se fan de distintas maneiras. Por unha parte está a consulta dos fondos de maneira presencial. Mediante cita previa, os investigadores ou interesados póñense en contacto con nós, ven por vía telefónica ou por correo electrónico, concertamos unha cita e preparamos o material que queren ver no caso de que sexan precisos
ou o material que nós pensamos que lle pode interesar e que lle pode servir para a súa investigación. Por outra banda, temos tamén as consultas a distancia, non? Que son persoas que non poden vir ata aquí e precisan esa información. Gran parte do material dos fondos documentais están digitalizados. Moi gran cantidade están volcándose na web, temos unha nova web, e podense consultar desde a casa. Pero tamén hai material digitalizado que, pois, previa solicitude, nós podemos servirlle ou enviarlle ao usuario, ao investigador, por correo electrónico. A figura do emigrante retornado creceu nas últimas décadas coa implicación das institucións galegas para facilitar a súa adaptación mediante apoio persoal e axudas económicas. Na expectativa de todos os que partiron de algún lugar, en todos os momentos da historia, pois estaba a idea constante de volver, non? Aínda que logo a vida levara a cada quen polo seu derrotero particular, non? Pero, en realidade, a xente marchaba para mellorar. Casi todos os galegos, unha vez que teñen capacidade económica, veñen todos os veráns e en Galicia son unha inyección económica fundamental para os restaurantes, para as visitas, etc. Logo se retornan fundamentalmente nas crisis, tamén son razóns sociais, non? Hai unha crisis en Uruguai, hai unha crisis en Argentina, hai unha crisis en Venezuela, de repente o número de retornados é moitísimo maior. Virse a retirar definitivamente poucos o fan, suelen compatibilizar, non? Os veráns están aquí e os períodos máis cálidos suelen estar ali. Lamentablemente, algúns deles que veñen agora precisan servicios sociais, precisan sanidade, porque veñen en situación complicada despois de crisis, precisan educación, precisan asistencia social, e según me teñen comentado algúns deles, pois, lamentablemente, a veces non son comprendidos sempre, non? Son vistos casi como unha carga, non? Cuando eles teñen aportado de forma incuantificable a Galicia e a súa economía moitísimo. Galicia está en ese momento que cada día quere intensificar máis ese traballo de volta, quere potenciar, por decirlo así, ese desexo de volver que poden ter os galegos de cualquier parte do mundo, e quere decirlles tamén a aqueles galegos que poidan estar en países que teñen máis dificultades que nunca se esquezan que esta sempre é a súa posibilidade. Por iso, diseñou todo un conxunto de medidas de traballo que levan ao acompañamento do galego que quere volver, desde unhas oficinas creadas expresamente para atendelas, que son as oficinas de asesoramento integral ao retornado, para acompañalos, para leválos da man na volta, porque retornar ao final significa un novo proceso migratorio e as persoas teñen que volver e teñen que empezar de novo a súa vida e, polo tanto, nós, como é na casa, creo que lle temos que axudar desde o punto de vista social, desde o punto de vista sanitario, desde o punto de vista económico, porque hai que axudar a que esa familia encontre de novo traballo, poña en marcha un novo negocio, que os seus nenos podan ir á escola o antes posible. Nese proceso é no que está en este momento Galicia, pero nunca podemos esquecer que iso é posible, porque os vínculos co exterior nunca se romperon. Si se romperan, hoxe non poderíamos estar facendo ese traballo a prol dos nosos. O reto de Galicia neste mundo cada vez máis competitivo é convertirse nun lugar atractivo para as novas xeracións de galegos e galegas. Hay dos gallegos de dos clases, los hijos de los EOAs y los hijos de Breogán. Los hijos de los EOAs son los que buscan a través de nuestras nieblas el sol y son los que emigran. Y los hijos de Breogán son los que quedamos aquí al borde de la piedra del lago defendiendo las identidades de Galicia. Galicia para no ser, Galicia para servir, Galicia para morir.
Galicia, ai, sin homes quedas que te pon